Vou ler un anaco do capítulo V de A Esmorga, de Eduardo Blanco Amor. Nun alpendre que alo hai, un pouco alonxado da beira do campo do cisco, e medio tapado por uns vidueiros novos, vivía Socorrito, a tola. Sopoño que xa vostede a ten conecido, pois calisquera que leve un tempiño na nosa cidade ten a que conecer e ten que terlle simpatía. É unha muller aínda nova, ergueita, de boa estatura e guapa, a pesares dos estragos que nela ten feito a vida que fai a proviña. Aparecera fai unhos anos polas rúas de Áurea, como aparecen ises tolos que nunca se sabe de onde veñen, cun neno de farrapos apreixado descontro o seo, facendo que lle daba de mamare. A socorrito, cando chegou, tiña a pele fina e branca, os cabelos crechos e mouros, que en lugar de lle cair quedabanselle absortelados arredor da testa como unha coroa. Tiña a voz en modosiña e falaba sempre en castelán, como moitas vegadas adoitan as mulleres labregas cando perden o xuicio. Somellaba unha señorita vilega, coas súas roupas tan ben axeitadas e coaquiles quiles acougados movimentos e aquel sorrir de dentes brancos e parellos. Ao pouco tempo xa toda a xente a quería moito e dabañe de comer e de vestir polas casas, anque non era nada fácil que o ademetise, pois decía que ela non era unha moinanta de pedir ese non que estaba feita a manxare en mesa posta, con mantel branco e servida por criadas, que todo viña a ser de pantesía e figuracións da súa tolice que lle daba por aí. E no tocante só da roupa, por cada prenda que lle dicen para ela, había que darlle outra para o seu neno, e an que se conformaba cun retrinco calisquera de pano que non lle chegaba nin para vestir un dedo e cando collía as cousas non daba nunca as gracias, anque era sempre de moito ben ser, propiamente como unha dona principal, e dicía que xa mandaría ao administrador a pagar la cuenta. Probe socorrito. Algúnha boa xente tentou de recollela, pero cando isto sucedía, daban esmorecere a tebir vir doente da saúde do corpo e moi enravexada do caráiter, de modo que había que ceibala de novo. Entón voltaba para o alprende aquil, onde os barrendeiros do municipio guardaban os carros e as vasoiras, e onde ela vivía rodeada de verces que lle tiñan dado de esmola ou que lle facían os carpinteiros con catro tabuas, ou que ela tiña armado con caixós que pillaba, porque, a según decía, había de tere vinte fillos, cada seu, dun home e todos homes. Diz que se puxera a tola dende que a botara de perda un serranxín portugués, que a forzou sendo ainda unha cativa, alón o seu lugar que era por Loveira ou Couseixi. Os mozancós de Áurea facíamoslle burlas agarimosas por aquela súa teima de querer ser nai de tantos fillos. E preguntábamoslle, falando tamén en castrapo, Socorrito, cando facemos el hijo? E ela, sen deixar nunca de sorrir, achegábase ao da pergunta e, despois de cheirar nil un anaco, contestaba, No puedo tener un hijo tuyo porque o hueles mal, dispénsame.